Os invernos eran fríos, ás veces con néboas que durante varios días non deixaban ver o sol. As xeadas e as placas de xeo tardaban semanas en desaparecer. Era tempo de pasar moitas horas na casa ao calor dos braseiros de cepas ou nas lareiras en donde se afumaban os bons produtos da matanza, chourizos e androllas en donde se asaban chourizos e touciño ao espeto directamente na lume. Tamén era o momento de comentar as cousas ocorridas durante o día. A Navidad sempre eran datas de reunión da familia. O 5 de xaneiro, de tradición moi arraigada aquí e que prácticamente está desaparecendo, era a de gañar o aguinaldo. Supoño que recordaredes con nostalgia aquelo de buenos días e aguinaldo, que era a frase que máis se repetía esos días. Eran típicos os presentes en Reis para as nenas, bonecas e carricoches, e para os nenos traxes de indios e vaqueros, salvo un ano a que alguén lle regalaron un traxe de romano. Pois xa veredes, todo o día e toda a tarde os colegas cas pistolas e cos rifles e un servidor cunha espada de romano. Vaya día máis triste pasei. Pero bueno, dende logo tamén o máis esperado era a bicicleta. Se era unha BH, nin te imaginas, non te deixabas nin pa comer. Nada máis pasar a Navidad chegaba a festa dos quintos, o San Antonio, como dice o refrán, 17 de xaneiro, San Antonio verdadeiro. Solía ser festa de xantar abundante en donde o cocido era o rei. Se a festividade caía pola semana, os nenos de Petín deixaban nos salir antes do colexio para asistir á mesa e á procesión. Bueno, para asistir, deixámonos en outras cousas. Xa de tarde festa con orquesta e de noite verbena no Café Central. Casi sempre terminaba en Liorta, vamos, que era un clásico da verbena desta festa. De seguido o carnaval, antes non lle chamaban entroido. Disfraces caseiros e fariña eran a base desta celebración. Recordo de maneira especial unhas coplas que o Hernán, montado nun carro ataviado con unha capa floreada e un caperucho de cartón, contaba o acontecido durante todo o ano, con unha retranca moi particular e que ás veces non era ben recibida polos destinatarios.